Imos programar a Microbit para que o axitala amose de xeito aleatorio as respostas si, non ou depende. Para iso, imos partir da programación base que xa fixemos con anterioridade. Necesitamos unha condición. Imos ir ao apartado de lógica, prememos e vamos coller a condición que ten si, si, non. A insertamos debaixo de fixar. E aquí abaixo no máis, dámoslle para que teña tres posibilidades distintas. O seguinte paso que temos que facer tamén é en lógica. Imos ao apartado de comparación que está máis abaixo e collemos a primeira opción e insertámola no lugar de verdadeiro. Unha vez que a temos aí, o primeiro que vamos facer é cambiar onde pongo 0 pola nosa variable. Imos a variables, collemos número e a insertamos dentro. Si se nos move, non pasa nada, simplemente volvemos a colocala. No lugar do 0, vamos poñer o número 3. Polo tanto, se na nosa placa ou axitala sale o número 3, o que queremos que aconteza é o seguinte. Imos a básico. En básico, imos coller mostrar cadea. A insertamos xusto debaixo e en vez de hola, queremos que diga depende. Escribímolo co teclado. Xa teríamos a primeira parte da condición feita. Co rato, premendo na comparación, co botón dereito, dámoslle a duplicar. E insertamos este bloque na segunda parte da condición. Agora, en vez de programar o número 3, imos programar o número 2. Vamos a facer o mesmo con mostrar cadea. Botón dereito, duplicar e insertámola na segunda parte da condición. En vez de depende, imos escribir con o noso teclado non. O que facemos é duplicar novamente a nosa cadea. Introducímola e cambiamos o non polo sí. Deste xeito, temos a placa Microbit programada coas tres posibilidades. No caso de que sala 3 mostrará depende, no caso de que sala 2 mostrará non e no caso de que sala 1 mostrará sí. Só temos que baixar a programación á nosa placa.